dentro do que é o stand de Galicia, que leva pois unha serie de xeodestinos, no cal pois temos nós unha presencia importante na comarca de Zatabeirós. Estamos aquí, bueno, pues compartindo con alcaldes, estamos co alcalde da Coruña, co alcalde de Abegondo tamén, con varios compañeiros, bueno, pues intentando explicarlle aquí aos miles de visitantes que hai pues, os encantos da Galicia interior, non? Eu creo que é unha oportunidade importante estar hoxe aquí e desde logo, bueno, pues mantendo un pouco a liña que se viña facendo nos últimos anos de ter presencia nunha feira internacional donde, como decía antes, centros de miles de visitantes pasan polo stand de Galicia e a estrada pues ten que ter aí a súa presencia tamén. Hai varias partes dentro do stand. Temos unha zona que é o turismo de montaña, temos outra zona que é o turismo de costa e depois hai a outra zona que é o turismo de interior, onde está, pois como decía antes, non? Está desde Lugo a Terrachá, Terras de Santiago, Ribeira Sacra, Allarize, Terras de Ourense, Ribeiro, Celanova, Verín e de Zatabeirós, non? Somos un pouco os destinos interiores e somos un pouco os que, bueno, pues temos que defender e explicar cales son os encantos da Galicia interior, non? Que son moitos e moi complementarios aos outros destinos como pode ser os de costa ou os de montaña, non? Creo que aí é onde realmente temos o noso potencial a nivel turístico e non podemos olvidar que, bueno, pues o turismo hoxe en día é un dos sectores máis importantes a nivel económico en España, non? E polo tanto, pues debemos de intentar tamén engancharnos a esa vía de ingresos que eu creo que é moi importante, tendo en conta máis que a Estrada pues é un dos concellos de España que máis casa de turismo rural ten e tamén pois cos seus encantos, non? Como pode ser o Pazo de Oca, ou falaremos tamén das Rapazas de Sabucedo, do Entroido do Ulla e dos Xenerais e de outras moitas cousas que eu creo que temos que exportar desde a Estrada para o resto do mundo. E sobre todo, outro dos puntos importantes nese vídeo que se estará presentando é o do salmón, a pesca do salmón tamén potencialmente un produto interesante a hora de traer turismo a nosa comarca. Efectivamente, afecta do salmón e un pouco como exponente da gastronomía do noso concello, non? Eu creo que aí temos moitos puntos con respecto a outros stands e podo garantizar que aquí a xente no que levamos de mañán o que valora moito sobre todo de Galicia é a súa gastronomía, a súa paisaxe e a súa xente, non? E iso, pois, eu creo que nos cumplimos con esos requisitos e o salmón, pois, está claro que é unha peza importante dentro dese produto.